reino con dous centros de poder, o relixioso, sediado en Compostela, e máis o político, afastado xeográficamente por unha boa razón. Que o rei escolla Oviedo e León para residir é precisamente pola ausencia nesas dúas cidades doutro poder que poida entrar en conflicto. E toda precaución é pouca nun reino inzado de nobres e bispos moi dados a exercer a súa propia autoridade. Dous centros de poder ou así o queres ti acreditar. Ai, amiga, xa volvemos coa túa lenda preferida, esa onde o reino do noroeste vivía perfectamente dividido entre o poder sagrado de Compostela e o poder político dos reis en Oviedo ou en León. Queda moi bonito para un documental, si, pero a historia real non funciona con esquemas tan limpos. Primeiro, Compostela non foi sempre o que ti imaxinas. Non naceu gloriosa, nin mandaba desde o século VIII, nin brillaba como un faro desde o inicio dos tempos. O seu prestixio medrou pouco a pouco, a partir do descubrimento do sepulcro cara ao 820, e só máis tarde adquiriu peso político serio. As Asturias, por moito que agora o nacionalismo español queira inventar un reino aparte desde o minuto cero, formaban parte do espazo político da antiga Galicia visigoda ou galicense Renú. Foi alí, nesa franxa occidental montañosa, onde sobreviviu o derradeiro núcleo que permitiu a recuperación do territorio galaico visigodo. Iso sí, que fosen parte da Galicia non significa que se chamaran galegos. Non o fixeron. En ningún texto, nin nos documentos da corte, nin na memoria política da época. Segundo, cando a sede do poder se establece en Oviedo, e máis tarde en León, iso non converte os asturianos nin os leoneses en galegos por extensión. Tampouco os converte en donos de todo o noroeste. Significa, simplemente, que o proxecto de reorganización do antigo reino galaico visigodo artellouse desde alí e non desde Compostela, por moito que a ti che doa. Terceiro, a túa fantasía de que se todo era Galiza, os reis deberían vivir en Galiza, só amosa unha cousa, que non entendes como funciona o poder. Os reis escolleron Oviedo e despois León porque alí non había outro poder competindo pola autoridade. Non había arcebispos xigantes controlando cada movimento. Era práctico. Era político. Non era unha cuestión de identidade galega, nin de identidade asturiana. Cuarto, os documentos son clarísimos e moito máis teimosos ca ti. Asmíranos como elites diferenciadas dentro dun mesmo espazo posvisigodo, non como povos fundidos nun abrazo rainbow, nin como provincias dun superestado compostelán. E mira, para que quede ben claro. Se realmente todo era Galiza, no sentido que ti repites semana tras semana, porque ningún rei fixou a súa capital permanente en Compostela. Porque o poder efectivo se consolidou en Oviedo e logo en León? Porque o proxecto político era astur-leonés, sí, pero dentro da restauración da antiga Galicia visigoda. Non era un proxecto galego. Non era un proxecto compostelán. Rematemos. Podes seguir soñando coa Irmandade Eterna do Noroeste, coa unificación mítica que nunca existiu fora da túa cabeza. Pero nin os asturianos nin os leoneses, que eran parte da antiga Galicia, pero con identidades políticas propias, asinaron ese tratado contigo.